Bueno, máis ou menos, non? Eu creo que sí. Perdón. Vamos. Ben, bo día a todas e a todos. Iniciamos o pleno extraordinario no que imos abordar, bueno, pois un aspecto importante, como sabe, o pleno de orzamentos. É o documento máis importante do ano, que abordamos un pouco pois a proxección, a situación e a realidade que, bueno, do goberno queremos trasladar a Soutomaior no ano próximo, a realidade económica de proxectos. Polo tanto, pois iniciamos o pleno neste momento. Como orde do día, temos como primeiro punto a aprobación inicial do Orzamento Xeral 2025 e, bueno, un segundo punto, unha cuestión técnica, que é a delegación de competencias do pleno no alcalde que quedou sen entregar no pleno do alcalde. Pasamos, entón, se vos parece, o primeiro punto do orde do día, aprobamos acta anterior. No, Non temos. no digamos. Van el viernes. Non hai acta, va no seguinte pleno a acta. Moi ben. Bueno, pois, como vos decía, iniciamos o pleno que aprobamos o documento máis importante do ano. Para que a veciñanza nos entenda, pois o orzamento pois é un pouco a folla de ruta que traslada pois cales van a ser as liñas políticas, os investimentos, digamos, todos os proxectos económicos que imos levar adiante ao longo do ano 2025. Entón, ante isto, unha primeira cuestión, xa o fixemos o ano pasado, digamos, de forma, e despois pasamos ás cuestións de contido. E de forma, unha cuestión que non é menor, que Soutomaior, por primeira vez en lustros, vai ter o día 1 de xaneiro do ano 2025 disponibilidade de crédito. É dicir, o orzamento de Soutomaior por primeira vez en lustros vai estar aprobado en tempo e forma. E digo isto porque estábamos afeitos a gobernos anteriores nos que este documento se traía a aprobación en abril, en maio, varios meses o ano con orzamentos prorrogados. Bueno, pois eu creo que xa é toda unha declaración de intencións que Soutomaior cumpra a lei, que é o que se establece ali, e que, de alguma maneira, pois teñamos a día 1 de xaneiro disponibilidade de crédito para traballar con agilidade e para os veciños que queren beneficiarse canto antes da, tamén hai que decilo, boísima situación económica que está a ter Soutomaior. Polo tanto, dende o punto de vista formal, algo que non é menor, que se cumpra a lei e que se aproba o orzamento en prazo, e dende o punto de vista de contido, bueno, pois eu creo que é un orzamento no que os números falan por si sós. Eu creo que sempre intento, non? Cando hai debates que se prestan a discrepancia, así debe ser, nun foro como este, pois tratar de falar de cuestións obxectivas, porque no obxectivo é onde todo se resolve. Neste caso do orzamento, pois estamos a falar dun orzamento histórico, porque se no ano pasado Soutomaior superou por primeira vez os 5 millóns de euros do orzamento inicial, por un 5,2, este ano Soutomaior rompe o teito outra vez dos 5 millóns e medio e temos un orzamento inicial de 5,6 millóns de euros. Para que nos fagamos unha idea, o último orzamento do goberno do PP era de 4,8 millóns. Repito, o último orzamento do goberno do PP era de 4,8 millóns. Nun ano e 5 meses que levamos neste goberno, o orzamento inicial de Soutomaior é de 5,6 millóns de euros. Isto son números. Isto é algo obxectivo. Son matemáticas e, polo tanto, aquí podes estar a favor ou en contra deste goberno, pero hai cuestións que son obxectivas. Unha cuestión obxectiva é que 5,6 parece que é máis que 4,8.
Isto nun ano e 5 meses de goberno. E despois, o que son as liñas básicas do orzamento, pois estamos no orzamento, primeiro, de social. É un orzamento no que falamos cos axentes sociais do Concello, falamos con AMPAs, falamos con clubes deportivos, falamos, bueno, pois un pouco coa sociedade, recollemos todas e cada unha das achegas que nos fixeron, organización coa que temos convenio que nos propuxo que había calquera cuestión, pois tivos en conta todas elas, están recollidas no orzamento, e por suposto seguimos, ali no, hai 2 días con un concelleiro do PP abertos, por suposto, a facer as melloras que se poidan facer. E despois un orzamento no que hai un incremento pois importantísimo en partidas como son as de protección social. É un orzamento tamén marcadamente social, un orzamento que non quere deixar a ninguén atrás. E despois un orzamento que ten como obxectivo central pois a dinamización económica de Soutomaior, o incremento de todas as partidas que implican o dinamismo ou que os motores económicos deste concello pois teñan máis puxanza, máis presión. Estamos falando de incremento da partida de comercio, estamos importando, por exemplo, que a xenda demostrouse este ano, e así nos lo traslada pois prácticamente todos os negocios do concello, foi un absoluto revulsivo económico para Soutomaior. Hai un dato que ademais se ven definitorio, que é o lixo que se produce, que é sempre un dos elementos, un dos termómetros que dá en determinar a actividade e a vida que hai no concello. Pois iso avala a xestión tamén o que ten a ver coa xenda de actividades culturais, deportivas, festas, que estáse convertendo nunha das referencias da contorna e, por suposto, queremos seguir aí. Conxelamos taxas e impostos, agás aquelas que son un imperativo legal, como dixemos é o caso do IBI, unha normativa, a transposición dunha normativa europea, non sería ilegal non incrementala. Temos investimentos de fondos propios de case 400.000 euros, 370.000 para investimentos de fondos propios. Se a isto engadimos partidas previstas que nós non introducimos no orzamento, hai outros gobernos que legitimamente si o fan, vamos a irnos a un 2025 con preto de 2 millóns de euros en investimentos. Eu creo que é unha partida pois importantísima, e aquí van estar pois obras e proxectos que van a ser centrais para Soutomaior. Por suposto, non pode ser outro xeito, se decía antes, cumprimos a lei, é un orzamento que cumpre coa estabilidade financiera, equilibrio orzamentario, que ten débeda cero, e que ademais contemplamos un aforro, evidentemente isto terémolo ao final de ano, que vai estar ao redor dos 2 millóns de euros. Insisto, pulverizamos o orzamento inicial. Facemos máis investimentos que nunca e temos un aforro de alrededor de 2 millóns de euros. Estos son números. Son números. Entón, eu creo que é sobre que debemos falar, non? Ademais, xa en termos de como xestionamos, bueno, eu creo que tamén hai outro dato que é incuestionable. En todo o ano, en este ano e 5 meses que levamos de goberno, tivemos 0 reparos de intervención. Que é un reparo de intervención? Pois é cando os técnicos municipais di que un goberno actúa sen cumprir a lei. Pois que dá contratos mal dados, que se fan facturas que non cumplen os trámites esenciais, etc. Ben, este goberno, nun ano e medio de goberno, tivo 0 reparos de intervención. E para que tamén nos fagamos unha idea, Soutomaior estaba feito a ter da orde de 40-50 reparos cada ano. Entón, estas son cuestións que tamén é importante, non? E, polo tanto, bueno, pois, a política económica deste goberno pretende, bueno, pois, reducir gastos superfluos, innecesarios, e irnos a unha política de captación de fondos. Este ano, por exemplo, no PT, isto evidentemente é un reparto estrutural do Estado, pois tivemos un incremento de 400.000 euros máis, e digamos que con esta xestión pois nos vamos ao que é un resumo moi breve do que é o orzamento por capítulos. Eu creo que isto é o debuxo, non, un pouquiño do que é a estrutura orzamentaria que presentamos, e que eu creo que é ben definitorio. Simplemente vou facer unha comparativa a respecto do ano pasado, que foi o orzamento
que fixo xa este goberno, pero se fixéramos a comparativa a respecto de hai 2 anos, que foi o orzamento que fixo o Partido Popular, estaríamos a falar de que estes números, estas porcentaxes que dou, se duplican. Entón, en servizos públicos pasamos de 2.058.000 euros do ano pasado a 2.098.000 euros, un incremento do 1,91%. En actuacións de protección e promoción social, insisto, protección e promoción social, pasamos dos 784.000 euros aos 933.000 euros, un 18,95% máis, e casi un 30% máis que cando gobernaba o Partido Popular. Producións de bens públicos de carácter preferente de 1.160.000 a 1.247.000, un 7,47% máis, en actuacións de carácter económico de 382 a 454, un 18,7% máis, e en débeda pública, 0 tiñamos e 0 seguimos ata. Polo tanto, eu, se queremos, bueno, pois falaremos agora e debateremos desta cuestión un poquinho máis polo miúdo, pero sí que eu creo que hai cousas que son evidentes. Eu entendo a oposición, que obviamente ten que facer o seu papel, e iso é a oposición. Pero eu creo que hai cousas que son matemáticas. Entón, isto é un orzamento, como decía, histórico, que é unha boa noticia para Soutomaior, é unha moi boa noticia para Soutomaior. Aquí vai haber investimentos importantísimos en modelo urbano, instalacións deportivas, saneamento, vai haber incrementos para prácticamente todas as asociacións. É un incremento que mellora todas e cada unha das partidas, sen excepción, a respecto de cando gobernaba o Partido Popular. Eu entendo o posicionamento que ten que ter unha oposición, simplemente nos creemos corresponsable ante estes casos é, bueno, pois, valorar as cousas de quen as fai ben. Criticar cando se fan as cousas mal, por suposto, debo facer unha oposición, pero eu creo que cando se fan as cousas ben, honra as persoas que recoñecen que as cousas se fan ben. Porque se estaba ben un orzamento de 4,6 millóns con incrementos de partidas, ten que estar mellor un incremento de 5,8. Se as partidas, que eran inferiores en todos e cada un dos capítulos, cando o RP agora son superiores, pois eu creo que algo ben estaremos facendo. E, polo tanto, eu teño que decir que non só veño aquí a defender este orzamento, que evidentemente pago, pero eu teño que decirlo que estou tremendamente orgulloso do traballo de todo o equipo do goberno, pola facilidade a hora de sacar adiante os proxectos, por termos un nivel de execución de casi o 90% e por permitirnos, bueno, pues que este Concello este despegando dunha maneira referencial para toda a contorna, que estemos tendo unha situación económica e unha proxección e unha política económica que nos está convertindo en referencia en moitísimos ámbitos, por ter unha axenda que cada vez atrae máis xente a Soutomaior e dinamiza máis a economía dos nosos sectores productivos, e sobre todo por traballar todos os días con ilusión, con responsabilidade, por non deixar a ninguén atrás, por preocuparse de quen máis o necesita. Os números reflexan todo iso. O traballo diario, a ilusión por transformar, por mellorar este Concello, e iso só se fai con estes ingredientes: compromiso no día a día, traballo e amor por este Concello. Polo tanto, este é o que propoñemos, agradecido tamén aos técnicos municipais que sei que nestas semanas fixeron un traballo inxente e, dende logo, por parte do goberno, orgullosos e agradecidos a toda a veciñanza por permitirnos presentar o mellor orzamento da historia deste Concello. Hola, bons días a todos. Bueno, primeiro, decir, o pleno dos orzamentos do Concello é o pleno máis importante do ano. É unha pena que teña que ser aprobado nun horario e día en que a veciñanza non pode asistir a este importante debate. Manu Lourenzo, pleno orzamento, ano 2019.
Que traballo lle daría ao grupo de goberno convocar ao grupo de oposición e decirlle que temos pensado sacar os orzamentos por se quere presentar algunha chega e despois poder chegar a acordos? Manu Lorenzo, pleno orzamento 2020. O que cambia o conto o ser goberno ou ser oposición. Efectivamente, van ser os presupuestos, os orzamentos máis altos da historia e tamén de subida de impostos. Non esquezamos o lixo, cun incremento de recaudación de 166.000 euros, o que se ingresaría a cantidade de 520.000, canto gasto, según estes orzamentos, é de 510.000 euros. Aplicades o tasazo e ainda gañades 10.000 euros no lixo. Era ilegal perder diñeiro no tratamento do lixo e ganalo. Segundo a memoria, incrementas os gastos correntes nun 8%, pero o incremento dos investimentos é 1,7%. Mal asunto. O 50% dos investimentos propios veñen dados polo canon que paga a Viacua, e a maioría dependen da Diputación ou da Xunta, que siguen apoiando de forma clara a este concello. Con respecto aos gastos de personal, primeiro, non se aclara canto suben os funcionarios. O ano pasado a subida foi de 2%, probablemente un 0,5 máis. O que queda claro que nestes orzamentos o que os soldos dos políticos e dos cargos de confianza xa están coa subida dun 3%. Segunda subida da media. Incrementas a partida de propaganda un 20%, pasando de 54.000 euros a 64.000. Pero hai dúas cousas curiosas neste apartado. Turismo, competencia da Consellería do PSOE, pasa de 3.000 a 1.500. Os últimos orzamentos eran de 6.000. Propaganda para o Centro de Información á Muller pasa de 4.000 a 1.000. As que se debían de incrementar, fomentar o turismo e informar á muller, disminúen. Tamén é curioso que se baixe a partida orzamentaria para a Festa da Camelia, tamén competencia do PSOE, e incrementase a de festa, que xa sabemos de quen é competencia. Outro tema que nos choca e nos chama a atención é a partida de limpieza de edificios. Pásase de 166.000 euros a 243.000, casi un 50% máis. Podes incrementar este pago sin un novo contrato? Preguntamos. Xo denunciamos na modificación de crédito e faremos un seguimento á limpieza de multiusos que pasa de 7.000 a 17.000, pabillón que pasa de 3.900 a 34.600, biblioteca de 2.140 a 10.500, etc. Resulta curioso tamén que nas asociacións AMPAs, etc., aumentase as axudas, pero os clubes deportivos, excepto o Arcade e o Soutomaior, que se incrementa un 20%, os demais non se incrementa ni o IPC. Esperemos que o Concello, e ti personalmente, te comprometas a facerse cargo das variacións de competicións que algúns teñen este ano e que non se subiu a axuda. Tamén nos chama a atención que por primeira vez dase unha axuda a AMPA do Colexio Santiago Apóstol. Antes os colexios concertados eran demos por o BNG, cousas veredes, amigo Sancho. Por último, non vemos ni un euro para a obra estela da Avenida Castelao, nin para novas infografías. O papel aguantou todo. Tomar tamén a molestia de ler bases de execución destes orzamentos, porque na base 15 coaron sobre párrafos en castelán. En resumen, un copia e pega que non cobra as necesidades da veciñanza, según a nosa opinión, e que non esquezamos que por primeira vez en moitos anos eran incrementada a súa chega á Caixa Municipal. Por iso, en principio, estar en contra deste proceso. Grazas, Paco. A ver, esperable, non? É dicir, nada novo, o Partido Popular de Soutomaior facendo de Partido Popular de Soutomaior e vindo outra vez o pleno cos deberes sin facer. Entonces, claro, pero vindo cos deberes sin facer ata o punto de decir que non hai contrato da limpieza e que se incrementou a partida cando vimos de facer unha licitación
que se trasladou nos informes da alcaldía e no goberno, e non nos enterou o Partido Popular. Un dos contratos máis importantes que ten o Concello, que se licitou, que se sacou, e que antes había dúas empresas, e ora se unifica nunha, por iso dai o incremento, porque asumen máis edificios. O PP non se enterou. Están aquí, bueno, como as vacas mirando pasar o tren, así un pouquiño mirando como funciona todo isto, sin facer os deberes. A ver, hermano. Permíteme un segundo. A ver, Pero va caminando o tren. No, a ver, non, políticamente é unha metáfora despois outro, sí. é o que estou dicindo. Retiro iso sin ningún problema. Se resulta unha metáfora, sen máis, retirada, sin problema ningún. O que quero dicir é que nos enteramos. Vimos aquí a decir que se isto ten o que van a facer unha fiscalización dos contratos de vida que non sabes por qué, cando un dos contratos máis grandes que ten este Concello de Soutomaior non nos enteramos que saliu unha nova licitación. Non nos enteramos. Bueno, para mostra un botón. Eu, de verdade, creo que non por esperables as cousas, bueno, pois non deixan de ser tamén ofensivas. Non con nós, que eu de verdade que entendo que non é fácil para o Partido Popular, bueno, ter que defender estas cousas, non? Pero se queredes, imos por parte que se subiron os soldos políticos, pero non saben canto dos funcionarios. Díxose na comisión, está no orzamento, é simplemente ver iso e velo. Hai unha subida do 3% para todo o persoal do Concello. Por imperativo legal. Será, sí, 2,5 co incremento, sí, 2,5. Desde el año Sí, 24. do ano 24, exacto. Metemos, claro. Nos orzamentos do 25. Sí, ben, esta subida, e vaise subir sempre co incremento da lei, co que marca a lei. Entón, esta cuestión que estamos, ten razón, agradezo, para que non se cree confusión nisto e que deixemos todo claro, certamente. Entón, a cuestión é o que ven marcado na lei. Pero claro, é que o funcionario que menos cobra nun ano e 5 meses, dende que goberna, este goberno cobra case 150 euros máis que cando gobernabades vos. Hubo un incremento de todo o persoal salarial, unha mellora salarial, pero sen precedentes en ningún goberno, sen precedentes. Bueno, pois o PP dice que non. Bueno, pois de verdade que non se entende. Que hai maiores ingresos e que despois entrarei despois no do lixo. Pero claro, é que se incrementa a partida de propaganda, dice o Partido Popular. Non menor. O que se fai convenios cos medios e que neses convenios, que con luz e taquígrafos, se traballa dunha maneira ordenada. Claro, é que se estábamos afeitos a que aquí neste Concello se desen 10.000 euros ao ano a medios de comunicación que venden un xornal no Concello, bueno, claro, pois é normal que isto nos choque. Facer as cousas con luz e taquígrafo, con orden e con transparencia. Paco, é dicir, facemos o que se fai en todos lados, o que marca a lei. Dice que a unhas partidas se sacou... Non. Temos unha política de comunicación unitaria e todas as áreas do goberno fan uso dos convenios que temos nos medios de comunicación. Todas. O que se fai, por outra banda, en todos os concellos do mundo onde se quere facer comunicación, onde se queren buscar outras cousas, hará cada que. Despois, claro, os incrementos aos clubes. Dicen, non, que non se subiu. Non, claro. Club Deportivo Soutomaior duplica a partida respecto de cando gobernaba o PP. Duplica. Estabades nos 3.000 e pico euros, chegamos a 4.000 cada ano, está 7.000 e pico. Pero non se subiu a partida para o PP.
non se subiu. É que é extraordinario isto. Era pago concelleiro de deporte. Os clubes deportivos cobraban entre un 30 e un 50% menos, maioritariamente. Hombre, pero mira, están aí os números. No caso dos de fútbol, sí. E nos outros, 20-30% pode haber algún, fago os números despois. Pero todos os clubes deportivos do concello, todos, sin excepción, cobran moito máis que cando gobernaba o PP. E moitos máis clubes, todos. Pero aparte, con números en ocasións sustanciais, Mira, isto a que facemos unha proba. Escolle un club, o que queiras. Dime, canto cobraba cando gobernabas ti, cando tiras Concello de Deporte, canto cobra hoxe? O club do Concello que queiras. Dime cal. Dime, un calquera. O primeiro que che veña a cabeza. Menos o Arcado Sotomer, calquera dos outros. Menos. Estamos de broma, home. Vamos a ver, mira, home, mira. Ben, vamos a ver, mira, facemos unha cousa. Poñemos os números en riba da mesa e se isto se demostra cos convenios que temos en riba da mesa é falso, ti pides desculpas públicamente. O que é falso? E cando gobernaba o PP, as asignacións que había nos convenios cos clubes que hai agora. Claro que é falso. O ano pasado. Claro. Entón, fixemos un incremento do 20, do 30% en todos os clubes e non se fixan de cando gobernaban eles. Fixámonos de cando gobernaba o ano pasado. Mantivemos as partidas porque houve incrementos do 20, do 30 e do 50% en función das necesidades dos clubes. Claro. Pero cando gobernaba o Partido Popular, que tiñan os clubes en unha absoluta anemia económica, que non eran capaces de sair adiante de cubrir os seus gastos, e que subimos as partidas dunha maneira, pois, de verdade, como merecen, e como pretendemos seguir facendo. E claro, é que non se lle subiu. Home, aplicarase o conto. É que gobernado de deporte. É que non subir ahora os clubes. No, nin agora nin cando gobernabas. Todos os anos se subía. Todos os anos. Mira, vamos a facer unha cousa, porque vou facer público, fixe. Vamos a ver as partidas económicas que había dos clubes cando eras ti concelleiro de deporte e as que hai agora. Eu non era concelleiro de deporte. Bueno, na práctica sí. Cando estaba traballando ali, entonces vamos a facelo público, parece e se demostra con números o que había, bueno, pues ti pides desculpas por mentir. Eu non minto. Bueno, a ver, se estamos dicindo unha cosa, Paco, estás me dicindo cando cobraban máis por convenio os clubes? Agora ou cando ti tiñas responsabilidades no anterior goberno? Agora, por supuesto. Bueno, ben, pois entonces iso é un avance xa. Sí. Ben, pois xa está, é un avance. Pois iso que quería oír. Iso que quería oír. Acaba de recoñecer o Llero do PP que agora os clubes deportivos cobran máis que cando eles gobernaban. Pois xa está. Iso que queremos decir. Pasaría o mismo que gobernáramos nós. Non interventábamos. No, nunca hubo, insisto, nunca hubo un incremento porcentual tan elevado como no último ano, 5 meses. Nunca. Pero que multiplicamos por 10. Incluso ese incremento, vamos a facer ese incremento referenciados ao IPC. Se vamos a ver, se os clubes de fútbol, por exemplo, pasaban de 4.000, 3.000 e pico euros a casi o doble. Pero de que estamos a falar? De que estamos a falar? O problema é que como non temos nada que decir, estamos intentando dar reviravoltas, confundir, es que este ano non subiu al IPC, pero e obviando o que hubo. Porque como non temos argumentos, temos que irnos a estas cousas. Pero as AMPAs antes de ser... Iso dice ti. Iso dice ti. Nos, obviamente, defendemos o ensino público, porque temos tamén un posicionamento clarísimo a respecto das cooperativas de ensinanza. E cando gobernamos partido, o tivemos clarísimo. Eu, mentras sea alcalde deste concello, vou defender todos os centros educativos deste concello. Todos. Todos. Como fixen sempre. Pese a quen lle pese. Outra cousa que pasa, caen as máscaras, resulta que a mentira ten as patas curtas e agora se demostra o que é evidente, que o Partido Popular estaba mentindo unha vez máis. É iso que nos molesta. E claro, despois xa temos o tema dos salarios, un clásico, non? Pero eu creo que como xa non lle fan caso nin os seus, pois xa nesta vez nin se esforzaron moito.
A cuestión, este alcalde está un 12% por debaixo do salario máximo que podería cobrar. Un 12% por debaixo. O alcalde do PP estaba prácticamente no 100%. Do máximo que podía cobrar. Este alcalde cobra a xefe de estudios ou calquer cargo, bueno, con infinitamente menos responsabilidades que teño aquí, cobraría 6.000 euros máis no meu instituto o ano do que cobro aquí. Eu estou perdendo cartos a respecto do meu posto de traballo e os perdo con orgullo porque creo nisto e porque me debo a este concello. Pero que ademais este alcalde lle sale máis barato as arcas municipais que o anterior. Soutomaior paga menos, lle sale máis barato eu que o anterior alcalde, por as cotizacións que temos que facer cada un. Entonces, a pregunta é, se cobro menos pelo meu posto de traballo, se traballo, eu cando deixei o ensino creo que tiña 15 clases a semana. Que lle parece mal que cobre menos do que cobra o meu posto de traballo e que ainda por riba lle sala máis barato a Soutomaior? Bueno, isto é a política do Partido Popular. Esta é a política do Partido Popular. Despois, claro, que non falte de que se incrementa a partida de festas, que, bueno, outro destes datos, non que ten aquí o PP. Hacemos unha cousa. Poñemos diante aquí, convidamos a todos os hosteleiros maior e a todos os negocios e lle explico ao Partido Popular que quere deixar de ter a axenda que estamos tendo en Soutomaior. Convocámolos e o Partido Popular dice, non, queremos volver o que había antes, vamos a deixar de ter esta axenda. Queredes? Facemos iso. Porque os incrementos son importantísimos nos beneficios das empresas de Soutomaior, grazas á axenda que estamos tendo. Porque é tan escabezado todo isto que, claro, se nos poñemos a ver os gastos efectivos de canto se gastaba nesta partida en liquidación co goberno do PP e canto se gasta con este goberno, o único incremento que houve, sabedes cal foi? As festas do patrón do Soutomaior. É o único. Levades dende que o anunciamos intentando boicatear esa festa, votando en contra sistemáticamente a todos e cada un dos movementos que facíamos para ter financiamento. Votastes en contra en todos. Entonces, eres as veciños de Soutomaior e lle decides que o PP vota en contra sistemáticamente desta partida, porque é o único incremento que hubo a máis. O único. E agora resulta que como fixemos ese incremento se gasta mucho. Parecevos ben ou mal? Aclarádevos, porque, bueno, eu creo que a xente o agradece e o valora. E, desde logo, imos insistir por esta liña, primeiro porque merecemos ter unha axenda como merece este concello, pero sobre todo porque é un revulsivo económico de primeiro nivel para Soutomaior. O problema é que cando estamos situados, no canto peor, mellor, o PP non se alegra de que lle vaya ben a Soutomaior. Non se alegra. Este documento, esta intervención, pois é un exemplo claro. Gustaríalles que lles fosen malas cousas, porque pensan que se lle vai mal a Soutomaior, lle vai ben ao PP. Entón, en vez de alegrarse de que teñamos estes números, de que teñamos a xestión económica mellor da nosa historia orzamentariamente, de que teñamos pois un goberno estable cun proxecto político pois que ten impulso, que está transformando o concello, que está cambiando a xenda, que está mellorando todos e cada un dos agentes sociais segundo se contempla na propia... Non, pois non, veñen aquí a decir, bueno, pois as cousas. E claro, entón, a última ladaíña, xa remato o paso, é o dos impostos. Subimos os impostos. O ano pasado, fixadevos, está ben recuperar o pleno de orzamentos, decía unha voceira do PP, no, que el tasazo del IBI. E vamos a presentar unha moción para que isto se rebaixe. Demostrouse que era falso. Era mentira. Tanto é mentira que ni sequera presentastes esa moción. Porque metestes a zoca. Non entendíades moi ben que o que estaba pasando, que era simplemente a actualización do Pexón 2007 que aprobarades vos.
E cando do descubriste, dixetes, ui, glups. Claro, vindes aquí, decides esas cosas, e agora decides exactamente o mesmo co do lixo. Sabedes de sobra que é unha obriga legal. É que hai un incumprimento, é que hai unha suba por marcar as directrices europeas, e se non nos sancionan. Que máis dá? Que aquí vale todo. Vale todo. Pero, mira, eu teño aquí unha nota de prensa que é moi curiosa. Concello do PP, Ponteareas. Sube o IBI un 25% e a taxa de recollida da basura un 85%. Claro. E di Navacastro, que creo que algo pinta no vosso partido, non? Di Navacastro, explicou que en el incremento que en cuanto a subida el responsable de Hacienda explicó que el incremento era inevitable porque unha imposición legal. O dice o PP nos concellos onde goberna. O PP. Pero o PP de Soutomaior está a outra cousa e aquí dice o contrario. Bueno, pois e aquí, ollo, que aquí hai subida do IBI. E aquí hai subida do 85%, pero pois dá igual. Dá igual. O único que importa é facer as cousas despois no cero, facer un pouco de ruido, bueno, esa credibilidade é a que é cada vez é menos. Eu insisto nunha cousa. Eu sei, dendo respeto humano que sabedes que vos teño, aprezo en moitos casos. Que duro a veces estar na oposición. Porque estive moitos anos na oposición. Moitos. Sei que duro, sei que exixe moitísimo traballo, sei que se cometen erros, eu cometí moitos erros sendo oposición, pero tamén que hai dúas maneiras de estar. E dice unha persona que se equivocou en moitas ocasións. Para construir ou para destruir. Esta forza política que gañou as eleccións en Soutomaior tivo un incremento exponencial electoralmente cando analizamos e descubrimos que nós estamos aquí para construir. E iso é unha reflexión que eu creo que debería facer o PP. Con erros como cometemos todos. Todos cometemos erros. Pero eu sei cando hubo un clic, cando hubo un punto de inflexión para estas forzas políticas. E creo que esa política de todo vale, de disparar o que se nos ocurre a primeiras nas redes sociais pensando que o ruído vos beneficia, de opoñerse a todo por sectarismo político, porque isto é algo obxectivamente bo para o concello. É claro que se podería decir, incluso votar en contra, pero recoñecendo cousas que son obxectivas. Entón, bueno, pois eu creo que sei que un orzamento, seino, a oposición non pode votar a favor dun orzamento. Seino. Pero, bueno, cuestión política, pero tamén sei que vos no fondo sabedes que este orzamento é o mellor da historia de Soutomaior. Seino. Non o ia de recoñecer, pero sabedes. Porque os números están aí. E por iso as intervencións son as que teñen que ser. Bueno, a escenificación é a realidade. É o mellor orzamento da historia de Soutomaior. Temos unha situación económica envexable. Somos cautos, moi cautos cos gastos, somos rigorosos coa xestión económica e temos proxectos que están cambiando a historia de Soutomaior. Non hai partida para Castelao. De quen é a propiedade desa carretera? Unha mostra práctica. Esa carretera non é nosa. Claro. Temos un acordo dun orde de estudio por parte do Ministerio, algo que nunca pasou na historia deste concello. Nunca pasou. Temos aquí acordos co director xeral de infraestructuras cunha obra que vai a cambiar a estrutura do noso concello. Onde está o investimento para Castelao? Pero se o vai a facer o Ministerio. Se o vai a facer o Ministerio. Comprendo que ten? Eu pregúntome, onde está o Partido Popular? Onde estivo cando gobernou?
que se olvidou de Soutomaior, como se olvida na Xunta, olvídase no Estado, e onde está agora? Remando para que consigamos facer esa obra todos xuntos. Non? Outra vez a isto. É unha mágoa, de verdade, porque hai cousas que persoas, sobre todo, que tiveste responsabilidades de goberno, son difíciles de explicar incluso ao vosso propio electorado. Creo que son difíciles de explicar. Por lo tanto, nós aquí estamos agradecido ao equipo que fai posible isto, orgullosos deste orzamento que presentamos e convencidos de que isto todo vai traer pois melloras e beneficios importantísimos para o Soutomaior. Bueno, vamos a ver, solo un par de detalles. Primeiro, que conste, por moito que des volta, que 19 clubs este ano non reciben a mesma axuda que o ano anterior. E respecto ao teu sueldo, eu creo que nunca o discutimos e que incluso non me acordo ben que votamos a favor dos sueldos do alcalde. Por último, non fales do ruido das redes sociais. Non fales do ruido das redes sociais, que sodes maestro. Entón, en conclusión, non me gustou que teñas unha falta de respeto que creo que non merecemos. Espero que outra vez non sea dada. Somos millores, peores, traballamos moitos anos por Soutomaior, queremos a Soutomaior, aunque ti digas o contrario, porque se non quixéramos Soutomaior, moitos xa non estaríamos ni aquí. En relación aos orzamentos, vamos a estar en contra. Ben, non vou a seguir por este debate, pero se eu vos falara de faltas de respeto, do que tivimos que vivir este goberno por gañar as eleccións, se eu vos falara, en todo caso coincido e recollo o guante. E agradecido de que así sexa. Habrá cambiado para traer un chiste de Carlos Blanco, creo, unha broma que se fai habitualmente. En todo caso, se o problema se retira, coas desculpas incorporadas o falta. Vaya por diante, que creo que isto é un lugar de respetarnos. Por suposto, se interpretou así, obviamente un chiste de Carlos Blanco, insisto, pero máis. Ben, agora, e decides para fora, contadio tamén para dentro de vez. Algúns, así que teñen carné, digo que non estaría de máis que lle expliquedes isto mesmo de aquí, porque eu creo que melloramos todos. E despois, claro, clubs deportivos, xa que me das oportunidade, porque vou decir duchos números, porque os teño aquí. Partida total do último goberno do PP. Para asociacións, convenios e clubs deportivos, 47.203 euros. Foi o último convenio, o último número do Partido Popular. Partida de... Ahora vou club por club. Non te preocupes que vai haber club por club. Partida do actual goberno de Soutomaior. 78.727 euros. Orzamento con orzamento. Números que están aí. Vamos aos clubs deportivos. Veña. Club Deportivo Arcade, de 4.642,50 euros a 7.142,50 euros. Que peña isto? Club Deportivo Soutomaior, de 4.810 euros a 7.310 euros. Club Náutico de Arcade, de 1.100 euros a 1.400 euros. Sociedade... Club Kickboxing Arcade, a Cazores 700 a 800. Kickboxing de Arcade, de 1.400 a 1.600. Sociedade Club Ciclista de Arcade, de 800 a 600. E podríamos seguir así, perdón, 600 e 800, perdón, sí. Poderíamos seguir así con todos e cada un dos clubes. E isto son papeles. Isto é as AMPAs da Asociación da AMPA
do Padín Truiteiro, creo que xa estaba aquí, de 380 euros a 1.500 euros. Pero de que estamos a falar? Pero de que estamos a falar? Se isto o que estou lendo para que a xente se poida decatar é anexo subvencións nominativas exercicio 2023, o último orzamento do PP. E isto que teño aquí é o orzamento do ano 2025. Vale. Pois entonces, Para iso. bueno, ben, pero un segundo, Dicindo que este ano... pero ben, este ano, vamos, eu como creo que queda claro, este ano estamos dando subvencións nominativas que vamos a subir de carácter que corresponda, anualmente, porque nós negociamos os clubs, e o que nos están dicindo os clubs é que están moi agradecidos todos porque a política deportiva deste goberno, xa non falo de investimentos que facemos tamén, a política deportiva deste goberno, a efectos de inxeccións económicas, pois é que non admite comparación de ningún tipo. Non admite comparación. E aí está. E bueno, lamento que o Partido Popular se opoña a isto, estes investimentos, porque, bueno, xa anunciamos, xa dixemos, pero neste orzamento tamén se contempla en investimentos deportivos pois a construción dun pádel center de Soutomaior, 3 novas pistas de pádel para toda a demanda que está habendo para reconverter algunhas das que hai arriba en pistas multideportes e que nos permita, bueno, pois resolver varios problemas que hai por saturación de pistas, que Soutomaior mellore para probablemente o segundo, terceiro clubes con máis xente, con máis afección, sen contar os que están non federados. E o PP en contra. Bueno, pois é o que temos. En todo caso, aquí, insisto, vamos, remato xa con a cousa. No último pleno de orzamentos, o Partido Popular dixe unha frase que a mí me quedou gravada, porque intento escoitar e intento, bueno, pois, traballar para mellorar as cousas. E me preocupou, no seu momento. Porque dixo, sí, moito falades do orzamento inicial de 5,2 millóns de euros, pero aquí o que importa é o orzamento final. E Soutomaior hubo un ano que chegou aos 7 millóns de euros. Cando se xades capaces de facer iso, falade con nos. Lembro, mira o vídeo. Está aí, creo que foi Cristina González Piedras, a concelleira, quen dixo iso. Ben, anuncioche que este ano imos ter un orzamento final de 8 millóns. E cun nivel de execución de entre 80 e 90%. Digo, porque o tempo gáñalle da razón. E o traballo, a constancia, o esforzo, a honestidade e a ilusión vaille gañar sempre o bulo e o ruído. E iso é co que me quedo. Temos un orzamento que eu creo que para estar orgullosos, entón simplemente me queda iso. Agradecer o esforzo de tantas persoas, estou seguro que con erros, que todos cometemos, por suposto, pero con acertos que son verificables, estamos conseguindo que este concello avance e que este concello pois mellore como nunca o fixo nos últimos anos da súa historia. Por lo tanto, gracias a todos, sometemos a votación o orzamento seu paso. A favor, entendo, ¿no? En contra o Partido Popular. Pasamos entón ao segundo punto, por aí a acta. Casi deches, non me faz. Papelei, non? Non, está aquí. Bueno, é simplemente unha delegación que quedou sen transferir no pleno de organización, o vosso goberno tiña tamén transferida, é simplemente que en aras, bueno, de calquera contexto judicial, pues simplemente que non haxe que convocar plenos, perder tempo, a información transmites exactamente igual, porque tú ten que ir a comisión e tal, é simplemente a iniciativa para poder iniciala sen ter que perderse. É que, o texto era complicado, parece que fixo isto que lle facía o discurso para Rajoy.
realmente é a... Chegar na alcaldía o exercicio de competencia do pleno da iniciativa para poñer ao pleno a declaración de levidade en materia de Levidade. do pleno. No, A ver, isto é a transcripción legal. A ver, isto é unha cuestión. O exercicio Isto normalmente, cando se fan as delegacións nos plenos de organización, pois as delegacións das competencias do pleno da alcaldía, ou a xunta de goberno, porque sais en todos lados simplemente por unha cuestión de que ti non vas a estar convocando un pleno cada vez que queres iniciar un procedemento de lesividade, hai calquera cuestión, que consideramos que é mala para o Concello, queres iniciar un trámite judicial e non, entón simplemente pois isto, queremos la traer para Respecto á redacción que decía de... É a redacción da lei, queredes... A lei de bases no seu artigo 22, creo que... levidade ou Competencias, lesividade. e ben así redactada a competencia. Que é é levidade o nome lesividade. lesividade. Bueno, pois un error, claro. Lesividade. Eu teño diante por merecividade. Lesividade pode ser leve ou grave, pero é lesividade. Se leve, ¿no? En que punto exactamente? No, hay un error. Sí, é lesividade. En punto que teño diante. No, pues, claro, pues. Bueno, pois a favor, sí. Entón, bueno, pechamos o Votación, o pleno perdón. votación en unanimidade, non? Ben. Pois nada, ata aquí chega o pleno, vémonos pa semana no ordinario, se non me engano, o próximo venres, nada, que teñades boa fin de semana.